seguido nos imos a situar nese edificio. Que está pasando neste inmoble da Coruña, onde son varios os veciños que denuncian que están sendo obxetos de acoso para que abandonen os seus pisos de aluguer? É o edificio da discordia. Este inmoble, ubicado na Rúa Galera da cidade da Coruña, repártese en 4 vivendas, unha por cada planta. A propiedade pertence a unha familia e os conflitos parecen ter a súa orixe nunha disputa pola herdanza. Ao parecer, varios propietarios estarían interesados en vender o inmoble, pero para iso terían que desaloxar todas as vivendas. As persoas que ali viven denuncian coaccións e acoso para que abandonen as súas casas. A radiografía é a seguinte. No primeiro andar está alugada Alexia, quen denuncia que leva sufrindo esta situación dende hai máis dun ano por parte da súa caseira. No segundo piso vive tamén de aluguer outra inquilina que, segundo nos consta, abandonaría o piso nos seguintes meses polas presións sufridas. No terceiro vivía ata hai pouco outra inquilina coa que puidemos falar e que nos confirmou que foi presionada para abandonar a vivenda meses antes de extinguirse o seu contrato. O argumento que lle deron a esta muller era que precisaban a vivenda para deixala en mans duns sobriños. Contounos ademais que estivo un ano vivindo no edificio co parqué levantado e que ninguén se fixo cargo destes desperfectos a pesar das súas queixas. En canto lle dixeron que se tiña que ir, foise, xa que o estado da súa vivenda non cumpría co prometido pola propietaria. O curioso é que despois de botala precipitadamente, a inquilina veu ese mesmo piso anunciado para alugar nunha páxina inmobiliaria polo dobre do importe que ela pagaba. Agora ali reside un fillo da propietaria. E que pasa co que reside no cuarto? Pois que tamén estaría sendo coaccionado para abandonar a vivenda, pero neste caso, ademais, trátase dun propietario e familiar directo da caseira destas inquilinas. Pero por que hai interese en que se abandone este edificio? Pois ben, dicíamolo antes, porque teñen interese en vendelo. Este programa puido acceder ao anuncio da venda do edificio nunha páxina inmobiliaria por un importe de 600.000 euros coas lendas sen inquilinos e perfecto para inversión. O anuncio, por certo, xa foi retirado. Dende o termómetro puxémonos en contacto coa caseira das inquilinas afectadas, pero rexeita dar ningún tipo de declaracións. Ela non quere facer declaracións publicamente, nega os feitos. Bueno, estamos, Diego, aí con Alexia, esa muller que estaban vendo vostedes antes na imaxe, e esa supoño, Diego, que son as denuncias, non, que ela pois interpuxo nestes últimos meses, pois denunciando a situación que ela está narrando vivir, non, nese inmoble, Diego. Efectivamente, Rocío, máis de 8 denuncias nos últimos meses. Nos estamos no primeiro andar deste edificio que comentábamos. Estamos precisamente con Alexia. Que tal? Moi bons días. Hola, buenos días. Alexia, coméntanos, toda esta situación empeza coa chegada dun burofax, non? Sí, todo empieza por la llegada de un burofax el 2 de febrero que le llega a mi madre que tenemos que abandonar este edificio porque le hace falta para la hija por problemas de trabajo que está aquí cerca trabajando. Pero nos hemos enterado que tiene varias propiedades y nuestro abogado dice que estamos aquí hasta el 2027. Porque vos tendes contrato ata o ano 2027. Sí, tenemos contrato hasta el 30 del 6 del 2027. E no momento no que aclarades que non vos ides mover é, pois, no momento no que empezan estas coaccións, non? Sí, a raíz de eso, de que no abandonamos, empiezan a echarnos silicona a las puertas del hall, de la entrada, de nuestra propia casa. Tuvimos que cambiar 3 veces la perchadura, nos arrancan la puerta del hall, hacen sus necesidades, es horrible vivir así todos los días, sube gente desconocida y no sabemos cómo hacer ya. Porque ademais ti vives aquí co teu pai e tamén co teu fillo, cun rapaz de 8 anos con discapacidade, non? Sí, tengo un hijo de 8 años que tiene una traquetomía, donde tiene máquinas de oxígeno, tiene aspiración y más aparatos. E ata data, segundo vemos tamén aquí en riba da mesa, son 8 as denuncias que puxeches xa de cara pois á propiedade, entendo. Sí, bueno, antes de fallecer mi madre puso 8 denuncias, hoy tenemos un juicio el 13 de mayo ya, y a ver si se aclara y por fin podemos ya vivir en paz.
Porque ademais, compañeiros, imos trasladarnos a outro punto da vivenda. Alexia, se queres pasar diante, claro, ao longo de todos estes meses houbo pois desperfectos tamén na vivenda que, segundo nos comentan, a propiedade négase a arranxar, como é o que podemos ver pois nesta habitación, non, Alexia? Sí, tenemos un problema de humedades, que hay un canalón que baja desde el tercero y otro desde el cuarto, que está tupido, nos filtra el agua por aquí y se levanta las tablillas. ¿Qué pasa? Que cuando metimos presión de que vende la prensa para sacar esto, mandaron un trabajador del seguro, efectivamente vino, revisó todo esto, pero tenía que acceder al tercer y el cuarto piso y se les negaron a abrir la entrada. Non lle deixaron pasar a persoa do seguro? No les dejaron pasar, dijeron que no eran propietarios, cuando ustedes son propietarios. Claro, ti, aínda con todo isto, non deixas de pagar o aluguer, non deixaches de pagar o aluguer en ningún destes meses, claro. No, todos los meses pagamos el alquiler del piso, incluso lo pagamos 3 días antes de que empiece el otro mes. Como estades a ver, compañeiros, estes perfectos están xusto ao carón das camas desta habitación e este é o patio polo que pois caen obxectos de lixo habitualmente, non, Alexia? Sí, nos hemos encontrado preservativos, esqueletos de pájaro, hierba, cigarrillos, de todo, muchas cosas. Pois moitísimas grazas, Alexia, por estarnos e por contarnos a túa historia. Compañeiros, este un pouco o sentir dende este primeiro andar do edificio da Coruña do que falábamos antes.